moito menos, é unha obra colosal, para mí unha obra que vai sentar un precedente, vai ser un referente da nosa novela. Un dos valores máis persoal é o valor para min fundamente humano que ten a historia, que ten a novela, e logo un valor literario que eu percibo como escritor, e que desde o principio a narración cobra unha certa altura e hai un vento que a vai impulsando e mantendo esa altura hasta o final. Eso é a miña percepción como escritor. Este proxecto de novela nace a partir de unha circunstancia familiar que vos vou contar, porque no ano 2004 morre a miña tía Maruxa, e os meus curmáns, cando levantan a casa para poñela en venta, nun armario dun cuarto de baño, descubren isto. Isto, que é unha caixa de marmelo, probablemente dos anos 30, e que estaba ali arrombada e escondida. Entón, o meu primo, o meu curmán Mon, cando abre, descubre dentro, pois, cartas. Hai varias cartas, pero hai unha constante que son as cartas escritas por un tal Alfredo, dende a fronte do leste, dende, ponga a veces en campaña e outras a fronte do leste, é unha serie de fotografías, que, bueno, hai moitas fotografías, pero é unha serie de fotografías, entre as deste Alfredo, que non sabíamos moi ben quen era, que está feita en Vilna, que é Vilnius, o 16 de xuño de 1942, é un rapaz vestido con uniforme da Wehrmacht. Están tamén postais da fronte con escenas relativamente bélicas, de cabalos tirando de cañóns, homes a cabalo. Está, bueno, todo material este. Esta é unha postal cando se cruza desde Francia a Alemania a través desta ponte que hoxe non existe e que debe de ser en Estrasburgo pola agulla que se ve ao fondo, que debe ser a agulla da Catedral de Estrasburgo e a máxima identificación que fun capaz de facer, porque son incapaz de ler as letras medio góticas ou medio tal alemanas que están aquí abaixo. Entón, o meu curmán Ramón colleu todo este material e foise a xunta a miña nai para que a miña nai, que a memoria de estirpe, a memoria familiar, eu digo que a miña nai ten máis memoria que os Estados Unidos, porque ela abrangue máis ou menos un período de coñecemento histórico superior aos 200 anos. Porque... Cando estaba escribindo, parecíame que o tipo de lector sería un lector educado na lectura de textos relativamente complexos, pero agora vexo que, pola resposta que empeza a chegar desde ese universo oscuro que os lectores que non sempre mandan respostas, pero as que chegan, de que hai un espectro amplo de persoas que non só son quen de leela e chegar hasta o final emocionado, supoño que por o valor humano do que falábamos antes, sino que non lles supón ningún reparo a estrutura da novela. Disfrutan con ela e parecelles ben. Na novela están pasando cousas todo o tempo. Entón, hai algo que leva ao lector a pasar unha página detrás de outra. Sempre digo en todas as presentacións desta novela que ten un papel aquí moi importante Maribel, que está aquí, e non porque poda ser ou non a Sabela da cuarta parte da novela, sino porque ela acompañoume nunha viaxe que fixemos o ano pasado, a principios de ano, no inverno aínda, en autocaravana dende a Coruña a Nogoró, o lugar onde estaba o cuartel xeral da división, seguindo exactamente agás un cachiño de Bielorrusia, todo o percorrido que a primeira quenda da División Azul fixo dende a Coruña, sobre todo os galegos, dende a Coruña ata a fronte, ata o río Volhov, entre xullo de 1941 e 12 de outubro que chega a fronte. Esa viaxe foi fundamental para a novela, sin esa viaxe a novela probablemente non teria sido o que foi. Maribel e eu arrancamos aquela mañá de marzo con unha certa sensación de temor do que íamos facer, a aventura que íamos correr, pero hoxe miramos aqueles días con unha nostalgia que comentamos moitas veces, porque foi probablemente unha das viaxes máis maravillosas que podemos facer. Esta novela levoume, por exemplo, a transformar a habitación, o cuarto onde escribo na casa, porque tuven que montar
unha mesa de Estado Maior, unha mesa de Estado Maior que chamo eu, é unha mesa grande onde me entran todos os mapas e todos os atlas de todos os personaxes que tiña para poder casar ben as cousas, porque non tiña onde poñelos e no chan era bastante incómodo. Entón montei unha mesa de Estado Maior onde tiña os mapas, cas marcas das rutas e todo o que había que ir singularizando. Entón, bueno, é unha novela que para min supón un fito fundamental desde o punto de vista, eu creo que máis que literario, incluso humano. Efectivamente, a caixa foi para Oira, onde vive a miña nai, e a miña nai identificou este Alfredo, un curmán meu, que foi efectivamente a combatir na División Azul, e esta é a súa nai, María Luisa. Esta é a personaxe, esta foto, é a que aparece na cuberta da novela. Non? Entón, bueno, o meu curmán, que xa era todo, contou máis ou menos o que había dentro, falou de que o Alfredo pasaba moitísima fame na fronte, de que lle iba fatal, dixo que leve a caixa o chisco que faga unha novela. Entón, coxen a caixa un día e viñeme pa Coruña con ela no coche, e a verdad é que, sentindo un pouco de peso, porque decía, joder, pa que ten a mí o meu curmán a responsabilidade de tratar todo este material, eu na miña vida soñei ou pensei en facer unha novela sobre a guerra, dende logo, e sobre a División Azul, menos. Entón, cheguei a casa, enseñei a caixa a Maribel, a caixa quedou arrombada casi durante 2 anos, ali, medio de... e eu non volvín a ocupar dela. Bueno, a lingua literaria é 4 voces narrativas, entón, cada unha ten a súa propia linguaxe e a súa propia maneira de expresar. A linguaxe de María Luisa non é a mesma que a voz do narrador Marcos, nin a voz do narrador que narra en terceira toda a historia do pelotón. A linguaxe de cada unha, a maneira de contar de cada unha é diferente. Non? Nese sentido, tuven que facer unha corrección moi importante na sexta versión, porque dá a mi impresión de que había algún momento na que a voz do narrador que conta en terceira a historia do pelotón se confundía que a voz de Marcos se conta en primeira, pero que a veces conta en terceira cando fala da división. Entón, aí tuven que facer un exercicio importante de estilo para distinguir as voces. Non? Pero, no ano 2006, volví a topar un día debaixo de papéis, de periódicos e de cousas, e abrina de novo, ou abrila de novo, eu reparei nesta foto, na foto desta muller. Esta, a foto desta muller, esta vez, conmoveu-me dunha maneira absoluta e empezou a apoderarse de min. Eu digo que a caixa foi como unha especie de lámpada maravillosa que alguén que vai paseando pola beira do mar nas 1000 e unha noites atopa un día e o leva para casa e a deixa ali e un día refrega nela e ao refregar nela a mellor por segunda, por terceira vez sale un fume e o fume transformase en xeño e o meu xeño foi esta muller, María Luisa, que a partir dese día empezou a aparecerse na polas noites. A primeira noite dixo, busca. E busquei.